que veña Eva por aquí, que hay que trabajar en la horta, que ya estamos con Nuska Casanande. Buenas tardes. Hola, ¿qué tal? Muy buena tarde. Aquí trabajando ya. Ya estás trabajando. Sí, ¿sabes? No se puede perder mucho tiempo. Contigo da gusto. Hoy vamos a hablar de las verduras de invierno, ¿no? Sí, o caldiño. Caldo. O caldo, porque que no puede faltar, nunca casa no puede faltar una tasiña de caldo para tomar a noite o a mediodía o así. Entonces, pues, trousen Narisa o grelo. ¿Ti sabes las distinguir bien? A ver, yo sé que a trilogía un poco de horta galega. Nabo, Navisa y grelo. No. ¿Cómo no? Ah, sí, bueno, hay sí, pero no. ¿Es la misma planta o no? Nabo no. Hay rabisas que esas son de nabo. Ah. Y después hay las otras, que son rabisas que... Y ahí te... ¿Y saberías distinguirlas? Pero esas dos, Navisa sí, y grelo. Sí. A ver. A ver, que conste que eugrelos ainda no teño dos grandes, porque ainda le vaya tiempo a medrar. Pero aquí hay rabisas y grelos. A ver si eres capaz de distinguirlos. Pero la misma mamada, tienes una misa sí, y grelo. Sí, sí. A ver. A ver. Tú no me sinxelo, Pero di... ¿Para dónde estás mirando, Que no xabas, no... Ah, no se mira por la folla, mírase por abaixo. A vale, ver, pues... es muy evidente, Mi madre. Pues no sé, francamente, Nuska, no sé. Pero eres buen presentador, todo no se puede ter. Mira. Vamos a ver. A ver. Yo diría que esto es... grelo... Nada, rabisa. Nada, no hacemos nada. ¿Dónde las distingues, entonces? Collaste esas únicas tres rabisas, mira. Rabisa... Perdón, oí hablar de nabos. Para, y de navizas también. Ah, eso lo escoité. Para, antes de explicar. ¿Qué tal, Nuska? ¿Cómo estamos? Muy bien. Eva Iglesias, ¿cuáles son navizas y cuáles son grelos? Hombre, pero vamos a ver, esto... Hombre, a ver, es mi vecina, tengo que saber. Esto es una naviza de toda la vida. Sí, claro. Rabisa en la miña terra. Este es otra rabisa. Claro. Esto es todo rabisa. Es todo rabisa, muy bien. Porque este no sabía, ¿no? No. Porque hay grelos por lo medio. Hay grelos ahí. ¿Aquí? Claro. Bueno, eso ya sería otro tema a estudiar, pero... ¿Cómo es? Hay que mirar la raíz. Voy a enseñar la diferencia. Mira, para empezar, rabisa y grelo es lo mismo, o sea, es la misma planta. Puede ser rabisa de Santiago, o grelo de Santiago, o que quieras, pero... O grelo es cuando a rabisa grela, o sea, cuando se estira para botar flor, para botar sementes. Claro. Por eso le llaman grelo, claro. Ah, es la misma planta. Es la misma. Las rabisas, cuando lle chega o seu momento, empiezan a estirar o talo para botar una flor arriba. Entonces, sabido esto, ¿cale a rabisa y cale o grelo? Mira por abajo. No, bueno. Vale, digo yo ahora. Ahora es muy evidente. Rabisa y grelo. Sí. Porque aquí se nota que va medrando más, ¿no? Aquí abajo. Claro, porque va empezando como a estirar. Mira, a rabisa. Ah, mira, tío. Voy a explicarlo bien para la gente de casa, así, aquí, para acá. Sí. Muy bien, Nuska, qué profesionalidad. O Nuska, hombre, por favor, cale a mi cámara, que Juan no sabe. Títenlo así, títenlo así, va explicando con el otro. Esta es una rabisa, porque inmediatamente después de la raíz, se salen las follas de rabisa. Ajá. Vale. El grelo, voy a poner aquí susto, aquí a carón al lado, cuando a rabisa quiere empezar a estirar, o tallo, o sea, no sale de la carón de raíz. Empezas a estirar o talo, y las follas, bueno, llegan a ser mucho más grandes porque esto se dijo, ainda no es grelo, grelo, falta por lo menos. Por favor, es que si compras grelo, se allí tiras los cañotos. Vale. No vale de nada. No vale de nada, claro. A ver, hay gente que solo lleva más follas, pero para hacer caldo de grelos, límpase o grelo, y cortase primero, límpase bien los cañotos, y cortanse primero los cañotos más gordos. Claro. Esto botase antes o caldo, a candas patacas. Para darle sabor. No, para que se vayan cosiendo porque son un poquito más duros. Sabe mucho, Eva Iglesias, de hacer caldo. Para juego caldo todos los domingos. Todos los domingos. Cuidado, que íbamos a aprender muchas cosas con Nuska, después nos contarás. Porque estos son tomates, ya nos contas después qué tomates. Son tomates do aire. E tetragonia. ¿Sabes eso qué? Lo va a contar hoxe Nuska, que además es muy interesante para las nosas hortas. Raquel Atanes, ¿y sabes quién va a ser el tercero elfo que va a actuar con María Caray? No tengo noticia ainda de quién va a ser el tercero elfo. Yo pensé que serías tú. Pues yo no son. Bota contas. ¿Eu? Más dos. No. ¿Será Nuska? No, pero a mí ninguém me dijo nada. No tengo nada ensayado. Como siempre, da igual.
Bueno, pois nada, tocará improvisar. Están os deberes sin facer. Ai, vai a coro, vai levar a pobre María Carai. Carai, vai facer... Carai, con el coro. Vai facer honor ao seu nome. Bueno, pois logo pasaremos ese ponte cando cheguemos a él, pero agora imos falar da merenda. Da merenda que hoxe temos un alimento moi especial, coñecido como falsa espinaca para moitos, pero... Tetragonia, que é un nome ben bonito que imagino que terá un significado, claro. A ver, o seu nombre debe ser a que tetra, catro, que ten catro esquinas a folla, non? Que ten como catro esquinas. Ai, bueno, claro, sí, miren, unha, dúas, tres e catro. Non se quentaron moito a cabeza, tamén xo digo. Non pensaron moito. Pero bueno, é un superalimento, cheo de propiedades, de nutrientes, de ferro, de vitaminas. De vitaminas, de ferro. Que se dá fenomenal aquí en Galicia. Dase genial. Incluso, bueno, vámoslo a ir poñendo xa a escaldar. Vale, porque hoxe que receita temos de merenda? Hoxe vamos a facer un revuelto. Que rico. Con unhas gambiñas... Oi, bueno, non me digas máis. Con os oviños da casa. Revolto de tetragonia con oviños da casa, con gambas. Imos a ir de aquí feitos uns ferrotes. Estámolo poñendo a escaldar, xa limpamos as colliñas, e agora ten que estar aí un anaquiño, non? Nada, un par de minutos, porque a espinaca ten un compuesto químico que se chama oxalato. E iso hai o que quitar, hai que blanquear as verduras de folla verde, porque... A ver, pode ser o tomar crudo, pero con moita precaución, o sea, con pouco, pouca cantidad. Mellor non tentar a sorte, ímolo escaldar, ímos probar tamén os tamarillos, eses tomates do aire que dicían, que por aquí os temos, fíxense que son ben curiosos, e teñen boa pinta, teñen pinta de apetitosos. Bueno, xa temos o menú preparado, así que só nos queda abrir consultorio, que sempre que ven Nusca teñen vostedes moitísimas consultas e dúbidas que trasladarlle, así que liñas abertas e a volta. Merendamos, tetragonia, resolvemos as súas dúbidas, e fin de festa espectacular con María Carai e uns cantos elfos por aí danzando, que parece ser... Que non sabemos quen é. Diz que non sabemos, diz que está chegando Nadal. Non o perdan, que nuns minutinhos estamos aquí. Xa sabedes, mañán moito ollo, mañán sábado chega unha borrasca que chaman domingos. A ver se nos poñemos xa un pouco, non, que se centren a xente que lle pongo nome ás borrascas. Chega o sábado ou domingo, xa que é unha cousa... Claro. Así non hai quen se entere. Unha fantasía todo. Ben, seguimos coa nosa experta na horta, Nusca Casarande, que nos vai falar das verduras do outono e do inverno. Estamos en momento de plantar que? Ahora mismo? Sí. Dependendo do clima que vayamos a ter, que non se poden esperar xeadas, o sea, que se vai a caer unha coberta de neve, non. Pero sacando eso, podemos plantar os allos, todo tipo de verduras, coles, puerros, lechuga. Eu podo plantar lechuga, porque ao vivir na beira do mar, que maravilla, é que nos vivimos nun paraíso. Xa, espinaca. Bueno, esta espinaca dáse ben todo o ano. É unha das cousas que me gusta moito para a miña horta, son as cousas que producen ben, que non necesitan demasiados cuidados e que dan alimento en abundancia. Que maravilla. Como é o caso deste manxar que nos traes hoxe, non? Sí, o vamos a probar. A mí gustaríame vivir na casa de Nusca. Non te creas, Eu coxo en serio, porque iso ten que ser unha gozada. Non te creas, porque mira, na miña casa, desde que eu era pequeniña, sempre comín masán con pan. Así, mira, a técnica de pistas tiña razón, é que nunca se equivoca. Pero bocadillo de mazán. Non, como bocadillo non. Cacho de mazán, cacho de pan. Combinando. Sí. Dice Eva a ti que te gustaría vivir na casa de Nusca, como te levas ti cos bichiños? Eso, como te levas cos bichos? Mal. Mal. Ti tens moitos bichos? Non é que teña moitos, pero somos todos moi ben levados. Bueno, ten visitantes, estaba antes falando da súa horta e penso que imos ver unhas imaxes que son de onte mesmo, vale? E a Nusca, pois como habitualmente vai a súa horta, a plantar leitugas, estaba botando leitugas. E atopou uns inquilinos, bueno, inesperados e non moi desexables. A ver, imos escoitar a ver que nos conta. Buscar un señal. Bueno, é o máis, non queremos vos enseñar, porque como sempre está por aquí... Pero un gato, non é un bicho. Bueno, eu quero vos enseñar un gato interesante. Un gato é un bicho. Non, non quero vos enseñar outro tipo de cousas. Estou plantando unhas pouquinhas lechugas, porque tiña aquí un tallinho. Voilà. Vedes isto? Son ovos de caracol. E cando os encontredes, non dixades, oh, que ven ovos de bichinhos e tal. Non, non. Ou pas galiñas... ou directamente aplastalos. E daqui van a salir caracoles, caramechas. Caramechas. Que despois van a ir a comer as lechugas e os repolos. Esta é unha das precaucións que hai que ter no inverno para non ter a verdura como está. Ollo. Ollo ao caracol. O truco, dices, botarlle as galiñas.
A ver, é unha fonte de proteínas chulísima, pero bueno, o vídeo duraba bastante máis e explicaba tamén que é o caviar da horta. De feito, comese, comercialízase, chega casi a 2.000 euros o quilo. Caramba. Bueno, ojo, no llamo que esas galiñas. No. Bueno, pero que estas son galiñas con calidad de vida. A ver, os que se comercializan son que xa teñen ali os caracoles e tal para poñer en ovos. Supoño que será unha especie de... Sí, son granxas de caracóis. Claro, claro. Eu, a verdad, que un día provinos non saben a nada moi especial, quero dicir. Saben así, recordan un pouquiño a unha especie de seta. Como a terra, digamos. Como a terra. É dicir, en vez do caviar típico que ten ese pouso a mar, isto ten pouso a terra, claro. Sí, pois é o caviar da terra. É bonito comer terra. Explota así e tal. Por que sabes tú isto? Ai, porque o teño entre as mans. Pero quero dicir, vale, sabes de horta, sabes de tal, pero ti aparece che eso, e quen che contou eso? Que eran os ovos do caracol. Mi má, pois os inicios de eso, pois non chusei dicir, pero cando ves unha cousa, extrañache, pois preguntas, que é isto, non? E a caño pregunta? Hai que preguntar. Pois agora xa en Google está ao alcance dunha man, pero... E tú a nai. Claro, claro, tamén, eso tamén. Un inciso, que me dixeche antes que tiña que cascar os ovos porque imos facer un revolto. Teño que ir preparando xa, que te vexo aí moi animada. Veña. A ver, revolto de ela dixo espinacas, pero eu entendín que hoxe nos ibas falar de tetragonias. Sí, claro, tetragonia e espinaca é o mismo. É unha clase de espinaca. Mira, vou xa enseñar. Fíjate, que cousa bonita. A ver, leva unhas horas apañada e está un pouco chuchurría. Pero é unha planta que se usa como ornamental, porque fai un verde moi bonito. Ah, que chula, sí, sí. Bueno, fai un verde moi bonito. E no verán poñense unhas follas así grandes, bonitas, brillantes, fan como un tapizado. E, bueno, aparte, podese comer. En algúns países teñena considerada como invasiva, pero me parece a min que é un pouco exagerado, porque é unha planta que só ten unha raíz. Si se dá, me podría chegar ao outro lado do plató, pero con arrancar esta raíz acabarías. Quero dicir, despois, claro, as sementes, que son tamén algo peculiares, arrumai bonito. Sí. As sementes son así algo peculiar, porque non son como todas as sementes redondas, son como caparuchos de... Parecen coronas, non? Sí, parecen como coronas. Parecen moas, non da boca. Sí. Das sementes tamén se dá moi ben. Bueno, para facer o revuelto da tetragonia, que é a espinaca que eu teño na horta, porque... Espinaca é moi boa, Si, non para todo o mundo, Non. Non, porque, por exemplo, si sufres o que dixíamos antes, de cálculos renales, sabes, de pedras no riñón. Sí. Bueno, pois as verduras verdes todas en general teñen unha... Que lle pasou a Juan? Espera, Juan, que dicen? Que lle pasou? Non, dixen eu. Dixete, se sufres o que falábamos antes e que ti e máis eu estemos falando do escorbuto, que para tratalo, para evitalo, porque é unha deficiencia da vitamina C, non? Pois que se utilizaba moitísimo a tetragonia antigamente. A Juan fixolle gracia porque non iban por aí os tiros. É que claro, é que Juan non sabía de onde viña iso. Non podemos parar o programa cada vez que me faga gracia algo. E senón non arrancamos. Pero non estamos parando, estamos utilizando de outra maneira. A ver, hai que ir falando na cociña, vou cascando ovos, non? Eu vou picando as espinacas que hai un pouco escaldín. Cantos casco? Dime solo iso. 4, polo menos. 4? Ai, caramba, canto. Pero junta menusca, por onde íbamos? Eu que sei! Pero por que viñas deslo? Eu que sei, nusca! A ver, estábamos falando da tetragonia. As espinacas non son boas para todo o mundo. Ah, é verdad. Non é que sean malas. O que pasa é que, se iso, sufrese de pedras do riñón, todas as verduras de folla verde, pero a espinaca en particular, non este, calquera, ten unha sustancia que se chama oxalato. Que se lle quita escaldando, pero ainda lle queda. Entón, se o teu corpo non drena ben esa sustancia que é de refugallo, acumulase nos riñóns, e fai as pedras ou os cristales... Pero entón, mellor escaldala. Sí, sempre. A ver, as espinacas, mellor. Podela comer cruda, calquera tipo de espinaca. Esta tamén, as folliñas máis tiernas. Pero non todos os días, nin a todas horas. Sabes? Se aí va a facer ao revés. E sabe ben, eso en cru. Que? Sabe espinaca? Sabe igual que a outra, Raquel, ti tamén tens un xeito coidadiño. Xa está, por que me bate o luso? Non se baten para o revolto. Un pouquinho sí, así. Pois ahora sí que aliamos, A ver, un pouquinho sí, non van inteiros. Vamos a poñer aquí as gambiñas. Eso que é? Unhas gambas, o que pasa que... A los que lo hacéis por pasarlo bien. O por echar el rato. Bien jugado.
aquí diste. Están color naranja, claro. ¿No? As que pescamos en Rianxo son grises. Que llevo tache. Pero a mí, cando fajo para facer este tipo de revueltos, as gambas para mí non poden ser desas que se veñen peladas, porque non saben a nada. Ah, pero peladas despois... ti tamén é un atraso. Sí, sí. Hai que pelalas. Home, claro. Raquel, pa ti é máis pa mí xa nada. El ojo despois... Xa se ves que de cociña pouco. El ojo despois, este color así anaranxado, dallo porque eu estruchulle sempre a cabeza para lle quitar a bolsiña que teñen. Ah, ai, que pecado. Que ideazo. Claro, eso porque aí moito dalle, sabor, non? Moita xente que chucha... É o tope do sabor da, de feito para facer salsas e así, e moitas sopas e moitos platos. E as cabezas pasanse no aceite sí, para depois facer... Si, os fumes que se fan, non? Sí. Para logo facer sopas e todo onde está o sabor? Nas cabezas. Sí, señor. Entón, para non desaproveitar eso, por eso yo botei, por eso que son naranxas. No. Oh. Pero son grandes, Rianxo, eh? Non. Neusca! Que queres? Son ben grandes, sí, señor. Prestas de tanto a... Vaya dúas. Dalle caña, súplelle. Mais veña, ao máximo, non? Veña, dalle aí. Aí está o tope. Vale, sí, botamos porque... aceite, allo, botamos as gambiñas. As gambiñas, é que le un pouquiño, unha chichiña de sal, tampouco fai falta botarlle moito. Ui, como arrecende xa, eh? E botamoslle as espinacas escaldadas, chamase blanqueado. Escaldadas é Escaldar, cocida. Non, cocida é esa que ten que botar un tempo na agua fervendo damos hasta que un golpe esté de calor, tal. Digamos, non? Escaldalas. Escaldalas. Que escaldalas? Blanquear, a ver... Oh, va, a ver, aténdeme, mira, pos unha pota, sí. Deixala ferver. De que sí. Estea fervendo, bota as verduras, o que sexa, zanahorias ou coliflor, o que queiras, sí. Espinacas neste caso. En medio minuto ou así, claro. Sácalas. Ah, eso sí. É escaldar, pero chamase en lenguaje, non sei, da cociña, blanquear. Vale. Ah. Vale. Ahora explique no gran. Moi ben, explicadiño todo. Me liades un pouco. Non sei por qué. Non sei. Máis que nada, porque ás veces eu non sei se as preguntas son retóricas ou se esperan... Non, é que non damos pa máis. É porque non... Porque nisto da cociña, iso temos dúbidas e a verdade é que te explicas fenomenal. Eu vexino que dai tamén o éxito que ten a tua canle de YouTube, porque a verdade é que explicas todo así dun xeito que se entende perfectamente. Ah, moitas gracias. Eu estou vale. Enamorada quien de quere probar estes tomates ah, de aire? Que guai. Que? Tomates de aire. Tomates do ar, tomates do aire, tomates do vento, tomates de árbol, tamarillos. Tamarillos. Eso suena ben, porque significa que nos hai que coidar, non? Non, moito non. Claro, son pa min, apropiados. Pero que é o que significa que non hai que coidalos? Claro, non hai que rejalos, non hai que quitarle as malas ervas, non hai que facer nada. É un árbol. É un árbol. Medra. Ah, pensei que era como as plantas estas do aire. Ah, no, chamanlle tomate porque realmente, mira, o árbol ten forma, ten un tronco e ten forma como de paraguas. As follas fan esa forma de paraguas e os tomatiños colgan así, mira. Pero ten un sabor, ao principio... Ben, pero ti son comeches. Estos que son os mesmos pelados. Mira, hai dúas clases, eu teño dúas, bueno, hai máis clases, eu teño dúas. Este que é máis oscuro, que ten como as sementes en negro, é un pouquiño máis ácido, e este que é un pouquiño máis dulce, pero non sei se o colles con piel ou sin piel. Prova o que é máis doce que este pequerrechiño. Pero ese pequeno ten piel. Tens que coller o que é este con forma de oviño, que xa está estonado. A piel se lle aquí. Botarle un pouco de aceite. Aquí te saltes, se queres un pouquiño de sal. Home, como vou comer o tomate? Se é unha fruta. Que fruta, non? É unha fruta. Tomate non é unha fruta. Que sí. Si é dun árbol, en teoría, sí. Sí. É un hortalizo. Faime caso, confía en min, que eu sei máis destas cousas que ti. E que o como así? Sí. Traeme un cacho de pan. Enteiro. Hasta non temos, pero tranquila, porque xa vamos a ter o revuelto. Me madre, que pouca ansia, Dios mío. Ai, sabe... Sabe raro, eh? Sabe raro. Pasa raro, un deses dos doces, que o amargo amarga moito. Sabes que pasa? Ten un sabor peculiar. Sabe morta. É difícil. Sabe xa horta? Sabe morta. É como as ovas de caracol. Saben horta tamén as ovas de caracol. Cuidado, pero que diferencia, con máis cariño a claro, outro. Claro, cariño sabe ben. Xa, eu xa sabía que ti non llevas a poñer moi mala cara ao oscuro. Está moi bo, eh? Se si probas este, xa sei que non che vai a gustar. E dixo, non... No. Aliñado, sabe como entre sí, tomate e feixó, algo así. É complicado, é, descifrar un sabor. Si saben o que son a ver, se estuvera ben... A ver, estes días caeronme moitísimos do árbol e ao mellor e non acabaron de madurar. Se non ten un sabor, un pouquiño, como a mango verde.
algo así. Ah, sí. Máis afroitado que outro tomate que consumimos habitualmente, polo que contas. Sí, sí, de feito non é un tomate, está considerado como unha afroita. Está a túa horta, Luz? Está moi ben aproveitada, pero non é moi grande, eh? No. Non, non. Colle no auditorio de Rianxo. Mira, o revolto pide ovo xa ou non? Pide, pide. Home, o que pasa estou vendo que, esto... que se me vai pasar, eh? É que como non ten aí boa... Que yo coño ela. Todo así. Seguro, no, voto no, yo eu. Avante. Veña, aí vai. Ah, hombre. Aí foi todo, 4 oviños. De feito... Ben batidos no seu punto. Xa que estamos, vou explicar a diferencia entre salteado e revolto. Porque vale. Un salteado fai casi igual, se o quitara sin lle botar o ovo, sería un salteado. Ajá. Cando revolves algo con ovo, é un revolto. Vale. Sentido, sí, señor. Sí. A ver, normalmente os ovos non se bate. A ver, un pouquinho así como fixaste ti non está mal porque aínda ten a clara por aí tal. Sí, sí, non está integrado batido. Como se fose para facer unha tortilla, claro, digamos. Pero... Remexese un pouquiño e así vai a... O revolto teria que deixarse ver cachiños de clara e cachiños de xema. Eu vexo perfectamente. Sí, sí, sí. Sí. Cachiños dunha que... cousa da outra. E vai callando segundo llevamos remexendo, non? Tens problemas sí. Co lume, vexo, non? Sí, un pouquiño, non? Menos mal que me comprende. Estamos aquí a tope, está non vai a tope, máis. Sí, non vai a máis. O que pasa que o non vai... Bueno, nada, problemas destes sí, de directo acerca. Que se van solucionando. O, un revolto Dios, tiría... Como sabe, de televisión, de horta, de todo. Todo, unha máquina de... Sí, señor. O revolto non debería de estar na sarta máis de, non sei, 3 segundos. Chiche, bueno, tres. Neste bueno, pero... Pero neste caso, como non ten tanta calor, pois pues, ata sí. Que vexamos a ollo máis ou menos agora, que vai callando, non? Xa estaría. O sea, para o meu gusto xa estaría, porque tiña que estar o ovo un pouquiño crudo, é como as tortillas, non? Que debería de, no, de ter non así... Non cuajar de todo. Sí, non chegar a cuajar de todo. Pero, bueno, hai xente que en vez dun revolto fache tortilla. Sí, é verdade. Entón xa non... Perde un pouquiño a graza, digamos, sí. Non? Bueno, eu vou probar... Eso é probar se queres, eh? Por qué? Porque este está manchado de ovo. ¡Oxe, viu! ¡Nusca! Pon a picar, eh? Pues como Nusca sabe de todo y está atenta a todo, pode, está, o mismo ¿eh? Que fai un revolto, pode atender unha consulta, ¿verdad, Nusca? Sí, sí, claro. Pues tenemos unha consulta que nos chega dende a Estrada. Boas tardes, Ofelia. Boa tarde, boa tarde. Hola, Ofelia, ¿qué tal? Muy boa tarde. ¿Qué tal está boa o tempo tarde. Por aí? ¡Ah! Bueno, ¡chao! Fastidiao, fastidiao. Ah, bueno. Pois hai que ir capeando o temporal, que entra sí, mañá. Tunguillo, tá domingo tunguillo. Entra sábado. De eso iba a pregunta. Contame. Podese poñer as colas, pero que está mal tempo, pero xa vou tempo para poñelas. Non é que se podan poñer, debes poñelas. Porque, ademais, a luna está menguando. Estamos, o sea, se si non as pos agora, terías que esperar... A xente luna, si confías na luna, si confías en mí, non plantes verduras cando está a luna de forza. Está menguando, e a luna, o temporal non lle vai a facer nada ás coles, porque as coles, normalmente, aínda que se planten co trator ou ca lajoña, sempre se deitan no rejo. Non sei se ti cavas á mesa, se as plantas co trator... Mellor a co trator, pero veremos se enterra. É igual, pero co enterradas que quedan e deitadas no rejo non lle fai mal ningún o temporal. E a agua... E o frío axuda a enraizar a calquera verdura. Por eso se plantan agora no inverno. Porque o frío axuda a os bichos eses todos que acaban a verdura, que lle imos facer. A ver, ten que haber comida para todos. Hai moitísimos tipos de insecticidas para botarlle. Eu non lle boto ningún, pero porque tamén a miña... A miña horta non é tan grande, entonces eu entendo que se unha persona planta 4.000 coles ou 2.000 que hai can as plantas, non? Se tes animales na casa, que non podes andar un por un como ando eu a quitar os caracoles, as lesmas, é imposible, non podes, é inviable. Entón hai que botar un inseticida que hai, bueno, no comercio incluso hai algúns que son menos abrasivos e que son un pouquinho máis ecológicos. Inseticida é, quer dizer, ecológico de todo non é, porque vai a matar bichos. Pero cando ten que ser. Sí, claro, si un mal menor, digamos. Grande, claro. Claro. Bueno. Eu planto pouco e cada día, pois, cada día non, cada vez que vou á horta, pois fíjome, ah, aquí hai furados, pois bueno, aquí cada hai cada día, ti vas todos claro. Os días á horta. Sí. Pero logo, bueno, logo pode botar as coles agora e máis, dixo Nusca. Debes botar as coles agora, Ofelia. Sí, sí. Bueno, pois. De Bruselas non, que poñece, non hai que las traga. Habrá que te poñece a traballar este fin de semana logo. Vale. Veña. Dixen eu que miro pa mi mal Nusca. Chao. Un biquiño, Ofelia. Dico, Ofelia. Dicía a mí as coles de Bruselas. O sea, que as coles de Bruselas non che gustan. Nada. Tarea pendiente. Ala, por falar. Pa traer. Eche de traer a probar
coles de Bruselas. O que pasa é que non xos prepararon ben. Pode ser tamén iso. Pode ser. Pode ser non. Pero ti por que cociñas tan ben? Porque me gusta comer, eu son moi comedoriña. Pero que che enseñou a cociñar? Tua nai tamén? Si, bueno, a ver. Vamos a ter que enviar a Eva de Erasmus ali a casa grande. Eu de verdad, a mí mandádeme a casa desta señora. Sabes que pasa? Se che gusta unha cousa, atendes cando a fan, dixo eu, non? Pois si. Mira, a ti gustache cociñar e sabes cociñar. A ti gustache cantar e sabes cantar. Eu canto fatal. E agora, chegou o momento, o momento de que traspases esa porta máxica e te convirtas na gran diva da canción do Nadal, que é María Carai. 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 O sea, que teño que ir cambiar, non? Sí, veña, corre niño que queremos ter final musical. No, probo, pero vémonos outro día. Home, claro. Xa nos de Alí Ribeiro nun momento. O sea, non teño o Rianxo, eh? Ai, sí? Sí, vou ao auditorio, vou a un concierto. Pois vémonos esta noite. Vale. Veña, vamos a cambiar. Bota aí unha carreiriña. Mira, somos menos a compartir. Efectivamente. Moi boa xogada, Raquel. Ni ben rápida aí, eh? Estuveste rápida, eh? Home, dixen, isto non dá pa todos. E agora vamos con este revolto de Tetragonia. E agora vamos a probar o revolto. Espero que estea ben de sal para vos, porque eu peco de facer as comidas... Aguántame do chimbolo. Veña, a tixola, sí. Sí, cuidado, non te caímes no hornillo. Pecas de facer as salgadas ou pouco salgadas? Pouco. Pois entón, xa te digo que eu xa llevo a botar sal sen mirar. Sempre se dixo que a xente de preto do mar facía todo moi salgado. Bueno, non sei, a mín é que me perden o sabor as cousas, nin moi dulces, nin moi saladas, porque é que me perden o sabor da esencia da comida. Bueno, agora que mentre imos catando, que teremos a boca chea, Nusca, tocouche, falar, imos recordar os ingredientes desta merenda exquisita e chea de nutrientes, ademais, para aproveitar a Tetragonia que teñamos na casa. Que leva este revolto? A ver. Mirade, primeiro escaldamos as espinacas, que se pode facer tamén perfectamente con calquera outra verdura, con grelos, con rabixas, con verdura de col. Escaldamos cosemos, dependendo da verdura que sexa. Escorrémola ben escorreita, que non pode ter moita agua. Despois poñemos un pouquinho de allo na tixola con aceite de oliva, un pouco de allo, unha chichinha de sal, pasamos as gambas e despois... Damos tempo a comer, porque si no... Tira, esto hay que rematar. Cuidado, no, esto es un poco de pan, esto es exquisito. Es que sabe exactamente igual, y a textura también es exactamente igual que a da espinaca común, vamos. Sí, sí, no, es que no ten diferencias, ni incluso a nivel de nutrientes tampoco, ¿eh? También es... Está buenísimo. Que ben nos quedou, eh? Como se nota que o ovo estaba ben batido. Sí, é que se non fora por ti, o mellor non... Que rico, que rico e que faciliño de facer, realmente. Impresionante, Nusca, coma sempre. Pois moitísimas gracias, gracias a vos sempre por invitarme a vir. E quédame pendiente que Roberto coma calabaza e que ti comas coles de Bruxelas. Xa tens deberes. Non as trago, eh? Que sí. Bueno, verémolo entón. Gracias, Nusca. Veña.